Ben, bo día a todos e a todas. Imos intentar ser puntuais, sobre todo porque a xornada solo é de mañá e, bueno, despois bótase o tempo en riba e non dá tempo. Sobre todo, hai que terminar cortando o que nestes casos é máis importante, que é a participación dos asistentes nos debates, nas preguntas e na aclaración das dúbidas que resulten das ponencias. En primeiro lugar, benvidos a todos, especialmente os máis madrugadores, os puntuais e as puntuais, porque, sobre todo, satisfacción por parte da FEGAN, organizadora destas xornadas, pola aceptación que tiveron, porque temos máis preto de 100 persoas apuntadas. Darlle as gracias, como non podía ser de outro xeito, ao Laboratorio de Ideas sobre Residuos, porque foi quen é a alma mater destas xornadas, é o que as pensou, xunto cos técnicos, ca técnica neste caso da FEGAN, pero quen definiu perfectamente en que iba a consistir esta xornada. Unha xornada para o debate, unha xornada para a reflexión sobre un tema moi importante que excede, eu diría incluso que excede o feito mesmo do lixo, non? Dos residuos municipais. Eu creo que afecta, o debate poderíamos estendelo a todos os servizos que prestan os concellos, porque ten que ver ca fiscalidade. Entraríamos de cheo en ese debate sobre si, e que ademais nestes momentos está ainda por riba, todavía máis en boga, sobre ese concepto etéreo que moitos cidadáns poñen encima, que é que isto ten que ser gratis. E o problema é que gratis non hai nada. Iso é o que hai que explicarlle claramente aos cidadáns. Gratis non hai nada. Pode ser que non se pague directamente mediante unha tasa, pero se pagará indirectamente mediante outro tipo de impostos que van a todas as persoas. E, polo tanto, o debate hai que centralo, dende o meu punto de vista, hai que centralo no seguinte punto, é dicir, cada un ten que pagar, os servizos ten que pagalos quen consume eses servizos ou ten que pagalos o conxunto da cidadanía independentemente de que non se beneficie deses servizos. É certo que o lixo, da recollida do lixo, do tratamento do lixo, do tratamento dos residuos municipais, evidentemente nos beneficiamos todos. E, polo tanto, parece lóxico que todos teñamos unha tasa. A cuestión é si determinar que tasa. É bastante común, dende logo en Galicia, cada vez menos, pero dende logo foi moi común, que había concellos que tiñan tasa de recollida de lixo, de residuos, e concellos que non tiñan tasa de recollida de residuos. Por lo tanto, dende o meu punto de vista, absolutamente inxusto. Inxusto, fundamentalmente, para aquel que responsablemente tomou a decisión de poñer unha tasa. É certo que determinadas situacións fixeron que incluso aqueles concellos que tiñan unha tasa de recollida de residuos e de tratamento de residuos que repercutía os costes reais na tasa e que, polo tanto, era neutra dende o punto de vista da fiscalidade municipal, pois, como digo, determinadas decisións, moitas veces, pois aumento do servizo, que implica aumento de costes, o propio aumento da tasa de Sogama, no seu momento, do 33%, pois fixo que ese equilibrio económico-financeiro que existía neses concellos, en esas tasas, bueno, pois deixara de estar equilibrado e teña un custe para os concellos a maiores que sae, precisamente, do orzamento municipal. Que o ideal? Pois deso tedes que falar esta mañá, evidentemente, ese é o obxecto deste debate. Como hai que regular isto? Nos na FEGAN estamos traballando e teño que decir que non temos avanzado por cuestións, dende o meu punto de vista, bastante nimias, pois estábamos intentando resolver este problema co auga, tanto no abastecemento como na depuración. Estábamos intentando chegar a acordos tamén dentro de todo o conxunto de Galicia para elaborar unhas tasas que foran máis ou menos, evidentemente, cun abano dende a máis baixa e a máis alta, porque tamén hai que decir unha cuestión, é dicir, non podemos ir a unha tasa única en toda Galicia,
porque non ten o mesmo. O custe do tratamento dos residuos non é o mesmo nun concello que noutro, evidentemente. E sorprendentemente, onde é aparentemente máis caro, evidentemente é no rural, nos concellos pequenos. Porque eu sempre poño o mesmo exemplo. Cando nunha cidade sae o camión a recoller o lixo, ás 10 da noite, en media hora ten o camión cheo. Vai por rúas donde os edificios teñen 6 ou 10 alturas, enseguida enche o camión. Por lo tanto, a repercusión do custe é pequena. Cando eu collo un camión ou mando un camión pola mañá, ás 8 da mañá, e ten que percorrer 100 kilómetros para volver á base con 1000 kilos de lixo, lóxicamente, ten outro custe. Repercutimos ese custe a todos por igual? Pois probablemente sería moi difícil de asumir por esa xente que ten que pagar, que vive no rural, en fin. Pero en calquera caso, este é un tema que deixo aí para o debate. Lo que está claro é que o que é imprescindible é coñecer que facemos no territorio, que se fai nos distintos concellos, intercambiar coñecementos e, sobre todo, aproveitar os camiños que xa están recorridos para que outros poidamos avanzar máis rápido e esquivar os tropezos. Por lo tanto, a intención é que esta xornada dea lugar a sinerxias entre os asentes que estamos implicados na xestión dos residuos urbanos, pero, sobre todo, que esta xornada sexa importante para algo que é fundamental, que é a concienciación cidadá que entre todos temos que ser capaces de facer para que os esforzos redunden na mellora da xestión e, sobre todo, para que dean mellores resultados. Por lo tanto, esta xornada que presentamos, aproveitamos esta xornada coincidindo co día de hoxe, na FEGAN, ás 12 da mañá, imos a presentar unha campaña que se chama Ecoluciona, que temos desenvolvido precisamente co Laboratorio de Ideas sobre Residuos e que vos presentarán tamén a vos para o final da xornada, e que simplemente ten por obxeto poñer a disposición dos concellos unha ferramenta para que podan utilizala despois cada un dos concellos, incluso cos seus propios logos, para tentar de concienciar os cidadáns nunha actitude responsable frente aos diferentes residuos. É certo que é unha campana pequena que se centra creo que son en 10 cuestións, non sei se son 10 ou 12, non recordo, 10, creo que son 10 cuestións, e que, polo tanto, quedan outras 10 ou máis de 10, pero seguiremos traballando dende a FEGAN no apoio ao traballo que se ven desenvolvendo nos concellos, seguiremos traballando nesta materia para tentar de chegar ou de acadar os mellores resultados e, sobre todo, de cumprir a normativa que nos ven aí europea, que non a estamos cumprindo e que vai a ser difícil que cheguemos a cumprila nas anualidades que están previstas. Creo que se está facendo un esforzo tremendo e moi grande dende os concellos. Sé que ás veces os resultados que obtemos non son os que esperamos e, polo tanto, parece que nos desmoralizamos un pouco e que decimos isto non sirve, isto non merece a pena o tanto esforzo. Eu vos animo dende aquí que sí merece a pena ese esforzo. É certo que hai campañas que teñen unha repercusión moi positiva e hai unha mellora palpable e hai outras campañas que non resultan como parecía como nos esperábamos que iban a resultar. Ben, eso é así e, polo tanto, con eso hai que contar. E, polo tanto, dende aquí, dende a FEGAN, simplemente darvos as gracias por vir hoxe a esta xornada, darlle as gracias unha vez máis aos responsables do Laboratorio de Ideas sobre Residuos pola colaboración. Necesitamos xente con coñecementos que comparta eses coñecementos cas administracións, neste caso ca FEGAN e cos concellos, pero sobre todo que eses coñecementos se trasladen aos cidadáns para que sexamos o conxunto da cidadanía os que nos comprometamos con este problema, entre aspas, que temos todos, que é o dos residuos urbanos. Por tanto, gracias por vir e pola miña
parte nada máis, xa pasamos ao asunto, o tema ordinario da xornada coa primeira ponencia. Moitas gracias.